que intentarlo. Só fai falta que llegues a Piñeiro. E que poña Pinocha Tania fuego. E imos poñer cartéis por doquier para que o público lle dé máis dun sete. Ir a cadena ser, o periódico tamén. E o me de negro convencer. Só quero que gaña Zanego, que lleve un oito Tania fuego. Que emocione a Piñeiro, que se comporte o me de negro. Só quero que gaña Zanego, que a coñezo o mundo entero. Só quero que gaña Zanego, imos queimar os teléfonos. Queimar os teléfonos.